Con esta tensión viviu o técnico do Racing Luisito. O partido fronte ao Osasuna B acabou moi enfadado co arbitraxe. Tivemos un arbitraje calamitoso, lamentable, porque o que non se pode, xa a nos costa, Dios e axuda, gañar un partido para que viña un árbitro e faga a desfeita que fixo xe aquí, porque foi espectacular. O certo é que o Racing deixou pasar unha boa oportunidade de sair do fondo da táboa. En 2 partidos seguidos na casa só foi quen de acadar 2 empates. No partido fronte ao Osasuna Promesas, os ferroláns reclamaron penalti nesta internada de Dani Quintana na área. O canario redirixe o balón e cae ante Alan Baró. O árbitro amosoulle cartón amarelo ao xogador verde. Preto do descanso chegaron as mellores ocasións da primeira parte, cunha falta directa de Anchón e o disparo de Carlier dende a frontal da área que consegue repeler o porteiro Andrés. Ao pouco de comezar o segundo tempo, o Racing quedou en inferioridade numérica tras a expulsión do lateral de Palmas por dobre cartón amarelo. Contratempo que espoleou os ferroláns, que pasaron a ofrecer os seus mellores minutos no partido. As chegadas eran case continuas e acadaron o obxectivo no minuto 63. Falta que bota Dani Quintana e cabecea a gol o central Garrido. Momento de euforia colectiva. E era xustificada, co que lle custa ao Racing marcar, conseguiu adiantarse e xogando cun home menos. Pero menos de 2 minutos despois empatou o Osasuna B. Xogada polémica, os verdes non conseguen afastar o perigo da súa área ata que o balón chegalle a Álex Fernández, pasallo a Vega e a bola que dubidan entrar, pero o árbitro autoriza a celebración dos navarros. O Racing reclamou fora de xogo no pase de Álex a Vega e tamén quedaron dúbidas sobre se o balón cruza por completo a liña de meta. O certo é que subiu o marcador para disgusto da Malata e xa descentrou os xogadores locais que a partir de entón non foron quen de combinar con acerto. O Osasuna B acabou moito máis enteiro e saboreou o punto sumado en Ferrol. Conseguimos que estar aí a la misma distancia y el golaveraje individual de los dos equipos tenerlo a favor. Entonces hay que valorarlo. Unha xornada menos e un punto máis de distancia coa permanencia. O Racing queda de penúltimo en descenso a 5 puntos da salvación.